Bueno, Rubén, boa tarde. Apenas tiveches 3 adestramentos esta semana, de todos os xeitos, como ves que asimila o plantel os conceptos que queres inculcar e que Lugo queres ver mañá? O primeiro o tiñamos claro cando chegamos ao Lugo, que era recuperar a confianza dos xogadores, levantar os xogadores, que o estado de ánimo da xente fora diferente, e neso nos hemos centrado nestas primeiras 8 sesións que son as que levamos, non? Despois, por suposto, vamos mostrar, non é o que quera eu, vamos mostrar un equipo que teña personalidade, que entenda a importancia do partido e, sobre todo, que mostre ese carácter de personalidade e paixón que temos que ter no partido. Despois vendrán outros componentes tácticos, outros elementos de organización ofensiva e defensiva, que estamos a xustar porque xa temos a referencia do partido pasado, e que tentaremos buscar onde os xogadores síntense máis cómodos, tanto en fase ofensiva como fase defensiva, e dende aí crecer. Pero primeiro a base que estamos a construir de ese espírito diferente, ese espírito de emocións positivas que sentimos esta semana que variou, que cambiou e que chegamos moitísimo máis preparados ao partido. Que opinión tes do Zaragoza? A chegada de Jin, o equipo encaixa pouco, pero tamén marca moi pouco. Non sei que concepto tes do equipo maño. Bueno, é un equipo que ten bons xogadores, que ten xogadores que son capaces de marcar diferenzas, que agora mesmo voltouse moitísimo máis equilibrado, o que falas dos datos están aí, e que están nunha situación mellor que a nosa, por suposto, pero que o noso objetivo ten que ser aproximarse a eles despois do partido de mañá venres. Polo tanto, moito máis que fixarse no rival, que lóxicamente pode facernos adaptar nalgúns pequenos matices, o máis importante é que nos estemos ben. Hola, mister, muy buenas. Bueno, dices que no te gusta hablar de los que no están, pero esta semana ya hemos visto con el grupo a otros que sí que están. Al Puma, a Xavi Torres, a Gerard Valentín, ya nos hemos visto entrenando. Bueno, bendito problema, ¿no? Que tengas más donde elegir. De eso sí gustame hablar. Dos que temos, gustame hablar moito, non? Son xogadores que xa demostraron no Lugo que poden marcar diferenzas, que poden aportar madurez tamén no equipo, no seu xogo, que os rivales poden meterlle medo, e o que teremos que facer, que tamén é moi importante, é xestionar os minutos que podan xogar, o que poda xogar de inicio pois será unha posibilidade, o que pode xogar 15 minutos será outra, o que pode xogar 45 será outra. O que temos que ter é darlle valor ao partido, que todos sabemos e todos somos coñecedores de que é altísimo, pero ao mesmo tempo non hipotecar nun só partido o rendemento dos xogadores. Levan tempo sen xogar, polo tanto tendremos que xogar cos minutos que podan facelo, pero está claro que estamos ledos de poder contar con eles. Ahora que se empieza a hablar de la vuelta del público a los estadios, esta semana habéis tenido la afición con vosotros en los entrenamientos. Bueno, no sé cómo valoras el apoyo de la gente. Pois a diferenza entre as afeccións está a que aparece e apoia nos momentos complicados e a que solamente apoia nos momentos de éxito, non? Polo tanto, que con eso digo todo. Esta semana estiveron connosco durante os entrenamentos, estiveron con un positivismo e cunha enerxía top en un momento que é complicado. Polo tanto, fala do nivel da afección do Lugo. Que tal, mister? Moi bons días. E se tiveras que definir cunha palabra agora mesmo o estado anímico do plantel, cal sería? Pois isto sí que é facer síntesis, isto non é sinxelo, pero diría que renovación das ilusións. Unhas ilusións renovadas. Podes engadir algo máis. No, ibache dicir que son dúas palabras
pero creo que son necesarias, porque cando falamos de ilusión falamos como se non existiran no pasado, existiu, por iso falamos de renovar esa ilusión que ten o equipo. Sí, xa por último, pola miña parte, o encontro deste venres ás 9 da noite, tildádelo de final ou non? Bueno, non sei cal é a palabra exacta. O que temos clarísimo que é un partido moi importante. Moi importante. Final, a mí non me gusta falar de final, porque final fala que non hai nada máis despois. Independentemente do que pase, haberá máis cousas despois, porque existen 5 partidos máis. Pero sí que é un partido de un componente de importancia moi alto, penso que todo o mundo é máis que consciente. Por lo tanto, espero que os xogadores esta tarde estén coas súas familias, se relaxen, non pensen moito no partido, e o gallá puidéramos mañá chegar 5 minutos antes con toda esa enerxía que ten os xogadores acumulada e expresar no campo, non? Penso que canto menos tempo estemos a falar do partido, as horas que pasen, moitísimo mellor. Boas tardes, Rubén. Con que xogadores non vas poder contar? A baixa de Campa por sanción é unha delas, e outros xogadores non podes contar, neste caso sería por lesión. Bueno, están xogadores que sabemos que estarán, outros que ata o último momento non coñeceremos o seu estado. O único que che podo dicir é que todos os que teñen opcións de xogar están convocados para mañá, e mañá, en función da evolución, tomaremos as decisións. Xa, derradeira pola miña parte, o Zaragoza, onde a chegada de Jim, é un equipo máis sólido, non? Sobre todo defensivamente. Como podedes meterlle man para romper esa defensa e, sobre todo, esa solidez que caracteriza a Zaragoza? Nós temos argumentos ofensivos para facer gol. O único que necesita ese equipo é ter o convencimento que pode facer o gol. O único. Temos dianteiros que fixeron moitísimos goles en segunda división. Temos mediocampistas que han feito goles na segunda división. Estou convencido que vamos xerar volumen ofensivo para facer goles dentro do que é a segunda. A segunda xa sabemos que os equipos ao final ten 4 ou 5 ocasións por partido máximo. Son partidos moi cerrados. O único que fai falta é o convencemento. E neso traballamos durante a semana. Nese convencemento de facer os goles. Hola Rubén, boas tardes. Esta semana só tiveches 3 adestramentos, como falaba Emilio ao principio. Básicamente, que quixeches facer? Xo digo porque o pasado sábado en Ponferrada se mellou que o equipo sigue tendo un problema a nivel defensivo, non? Que o rival, eu fume que a impresión de que o rival fai pouco para ganarvos dun xeito doado, como outro día, non? Bueno, penso que se analizamos un pouco o partido outro día, atopamos máis situacións concretas que situacións de organización colectiva. Penso que o equipo pode defender ben e vai defender ben. Esas situacións concretas van relacionadas de novo coa estado de emoción, coa confianza nun mesmo, con todo ese tipo de situacións. Penso que fomos, vendo os datos posteriormente, moito máis estreitos e moito máis cortos que en partidos anteriores, estuvimos moito máis xuntos. O traballo colectivo e a capacidade para ganar duelos foi altísima, estivemos moi por encima da Ponferradina, eso fala do espírito que tivo o equipo para competir, e ademais, nos duelos aéreos tamén fomos superiores, non? Que está claro que temos aspectos concretos que mellorar, neso traballamos para facelo, pero penso que a fame que tivo o equipo, pese a encaixar un gol nos primeiros minutos, tentou darlle a volta ao marcador ata minuto 70, xogou no campo da Ponferradina, sacamos un número de centros laterais moi alto. Bueno, penso que son aspectos positivos que temos que valorar
e pensar máis nas cousas positivas que estamos a facer e despois darlle os detalles concretos para correxir, pero ver o vaso que está medio cheo, que está máis próxima á victoria. Infundes optimismo de como ves os xogadores e como ves a mentalidade do equipo, alegro en que coincidamos que prácticamente o que acabas de dicir é o mesmo, que o rival ten que facer pouco para gañarmos, non? Se analizades o partido, pero en todo caso, o tema de que o rival se poña por diante e o equipo se veña abaixo, que por certo, esa circunstancia non se viu en Ponferrada, crees que tamén mañana o Carro pode xogar a vosso favor? É dicir, que aínda que o rival, haxe un mazazo o rival, o equipo vai ser armar cedo. O outro día armámonos moi cedo, penso que non sentimos o gol, ata, é verdade, que nos 20 últimos minutos a noso afán por atacar máis xerou determinados espazos, permitiu algúns contraataques do rival por ese exceso de gañas que tiñamos de remontar o partido. Polo tanto, mañá o pensamento que temos que ter é adiantarse no marcador. Eu contemplo a posibilidade de adiantarse no marcador. Despois, estou convencido, como o equipo quere e o equipo vai ter claras as cousas que ten que facer, se dá outra circunstancia, volveremos a remar, volveremos a sachar e levantaremos o partido. Eu son realmente optimista para o partido de mañá. Pero basado en feitos, non sou optimista porque penso que a ciencia infusa vai axudarnos. Sou optimista por o que vexo no día a día e por as caras que vexo dos xogadores. Se o equipo estaba en depresión, agora xa non ten esa depresión. Agora, se gañe ou se perda, será polo que pasa no futbolístico, xa non por o aspecto emocional. Hola Rubén, boa tarde. No treito final da etapa de Medi e posteriormente con Luís comentaban que non convocaban xogadores do filial por esa situación do segundo equipo que está loitando polo ascenso. Agora que o ascenso do segundo equipo, ascenso directo, xa é matemáticamente imposible, evidentemente ten moitas opcións a través desa terceira posición en eliminatoria. Contas con algún xogador do filial para estas vindeiras xornadas? Nos estamos adestrando con xogadores do filial habitualmente, son varios, non vou nombrar exactamente de quen porque tampouco é importante nese sentido, onde vamos demandando xogadores, hai algúns que están a entrenar de continuo con nós, incluso xogadores do xuvenil. Eu son un amante dos xogadores xóvenes, de traballar con eles, de tratar de mellorarlos, se os requerimos e os necesitamos, contaremos con eles. Non temos medo de apostar por un xogador xoven, independentemente da situación na que nos encontremos. E por outra banda, contas coa baixa por sanción de Eduard Campabadal. Ti con Diego Allende, evidentemente, xa coinciches no Celta B, xogando tamén como lateral esquerdo. Se o consideras unha opción moi viable como lateral destro, aínda co engadido de que, lóxicamente, ele destro estaría en banda natural. Coñezo perfectamente Allende, é un romano, compite espectacular, sempre está disponible, sempre está concentrado, sempre está en alerta, sempre pode entrar no 11 e mañana é unha posibilidade como algunha outra que temos. E por último, Rubén, supoño que estás ao tanto de que mañá hai un recebemento ao equipo ás 7:30, unha hora e media antes do partido. Que mensaxe lle enviarías á afección de cara a ese recebemento? Grazas. Penso que non son quen agora mesmo de falar coa afección. Penso que é o equipo, somos todos o staff os que mañán, despois do recibimento da afección, temos que mostrar no terreo toda esa enerxía, toda esa paixón, todo ese sentimento que nos vai dar a afección. Penso que as palabras van sobrar e o único que temos que facer é mostralo no campo.